Co Nadal cada vez máis preto, o prezo do peixe e do marisco comeza a subir. Por iso son moitos os que aproveitan para compralo xa. A demanda máis alta, propia destas datas, e unha oferta máis limitada están detrás deste encarecemento que xa se nota en mercados como no que estás ti, Demetrio Morenza. Sí, pero eso non é un impedimento para que cada vez sexan máis as persoas. De feito, sorprendémonos porque nos comentan que xa hai meses que hai moita xente que vai xa facendo esas compras e non agarda para as datas concretas de Nadal. E que fai? Pois conxela ese marisco para poder comelo xa esas datas e precisamente a uns precios máis asequibles. Notase que se empezan a subir algúns produtos en concreto, pero de momento, como nos contan aquí nesta praza de abastos da Coruña, o produto de excelente calidade, si é verdade que non hai moito, pero os precios de momento mantéñense con algunhas excepcións que sí, van a suba. Xente ven máis que nada a mirar prezos, a facer un estudio a ver como vai estar cara as festas. Certo que levan un camarón, que o camarón congela moi ben, é algo que fan todos os anos, pero bueno, hoxe diríamos que algo así, de estar mirando precios e facendo cálculos preguntando.